Saúdos, benvidos. Oxe, imos a falar con Noa Presas, deputada autonómica do o Parlamento de Galicia, sobre ese modelo enerxético, sobre ese cambio de modelo enerxético que o partido eh, propón. Benvida, Noa. Hola, moitas grazas por convidarme. O Ministerio de Transición Ecológica ten riba da mesa un proxecto eh, para Castelo de Miño, que non solamente afecta o Concello de Castelo, non? afecta tamén uh -huh. os Concellos Limítrofes e o BNG xa manifestou é a súa postura. Efectivamente, en estes momentos o Ministerio que formula é que se faga unha central hidroeléctrica reversible en Castrelo de Miño. Hai que recordar que aí xa temos un gran encoro, entón o que se trataría é de facer unha construcción a máis de 600 metros de altura en Coto de Novelle para bombear desde abaixo a arriba a auga e xerar así a enerxía eléctrica, máis ainda nesta parte do país que xa está sobreexplotada. Por lo tanto, desde o Venegá avanzamos a nosa posición contraria por varios motivos. En primeiro lugar, hai que este proxecto de forma contextualizada hai neste momento oito grandes macroproxectos hidráulicos en tramitación no conxunto do país e iso suporía pasar dunha potencia instalada de 4000 megavatios a case o dobre, polo tanto entendemos que é excesivo e por outra banda, en segundo lugar, hai que ter en conta que xa os encoros do miño eh, son abundantes e eh, urense está sobreexplotada canto a hidráulica, polo tanto entendemos que isto incumpre esa vontade que hai xa desde o ano 2000, oito expresada polo Parlamento Galego de que o río Miño non soporta xa e os seus afluentes máis explotación enerxética, polo tanto entendemos que as cautelas deben ser máximas e que hai que avaliar con moita profundidade esta cuestión e que non debe permitirse. En que punto do, do trámite que ten que pasar todo o proxecto está agora mesmo? Estamos nunha fase moi inicial, está unha fase de consulta previas a Concellos, a Xunta, a Confederación, a outros organismos antes de facer a tramitación ambiental. Polo tanto, nos entendemos que é o momento de que xa se vexe a foto en conxunto, que isto tería eh, afeccións ás zonas productivas, que sería unha nova sobreexplotación e que xa non se avance neste sentido. Non? Estamos preocupadas no BNG porque neste momento, coa coartada de que necesitamos renovables e necesitamos eliminar os combustibles fósiles, que é algo que na teoría todos e todas estamos de acordo, están se impulsando macroproxectos que o único que fan é encher as arcas das grandes eléctricas mentres no país non quedan beneficios sociais, económicos e ambientais. Pensades que se pode tratar dunha maneira de presionar para, eh, porque o Venegá te manifestado a súa postura tamén, en contra dos eólicos en determinados, bueno, de, de, de xestionado de determinada maneira, non? Que pode ser unha maneira por parte do Estado de presionar de, eh, vale, eólicos non, entón vamos a recurrir a hidroeléctrica de novo nos pensamos que é máis simple. Estamos nun contexto no que o Estado eh, debe aumentar a xeración de renovable para facer así un cambio energético, iso é necesario, estamos todos e todas de acordo, que acontece? Que estamos vendo que volve a pasar o que xa pasou no século XX, que Galiza concentra un gran potencial de producción e que outras partes do Estado non achegan nada ao sistema eléctrico. Non? Entón, nos o que dicimos é, isto non é xusto, como galegos e galegas xa temos unha gran implantación energética, Este último ano, 2022, exportamos o 40% da enerxía eléctrica neta que producimos e, polo tanto, dicimos, nos queremos contribuir, xa xeramos un 65% da nosa producción como renovable, pero necesitamos facelo con ordenación, necesitamos facelo vendo a foto en conxunto. E, precisamente, cando falamos dos recursos hidráulicos, hai que ver que o Urense é unha zona moi castigada pola seca, de forma recorrente para o consumo humano, tamén coa problemática dos incendios e tamén para abastecemento do sector agrogandeiro. Polo tanto, a hora de intervir novamente nos ríos, hai que poñer todas as cautelas, porque efectivamente a crise climática require de xerar renovable, pero tamén require de preservar a biodiversidade, de preservar os ríos, de garantir tamén unha protección ambiental que en Galiza está en niveis moi baixos. Polo tanto, non vale que se xan fenosa e grandes eléctricas as que ordenen esta planificación. Por iso nos pedimos tamén que hai a xunta que se implique e que faga unha ordenación. Eso iba a preguntarxe, Néstor Rego vai elevar este reseditamento ao Congreso, que pasa ca Xunta de Galicia? Aí aberta unha línea de diálogo entre ambas partes. Claro, aquí o que hay de fondo é unha anomalía democrática, porque por lei as instalacións de máis de 50 megavatios, as máis grandes, que a día de hoxe, pois, como avanzou a tecnoloxía, son prácticamente todas, dependen do Estado e mm, Galiza ten pouca capacidade de decidir, pero que temos tamén un goberno galego que o que fai é cruzar os brazos porque só lle interesa favorecer os intereses das grandes eléctricas. Entón, nós tamén trasladamos isto á xunta, volvemos levar a nosa proposta de que se faga unha planificación desde Galiza e de que, ademais, hai unha cuestión que todo o mundo sabe, non que a maioría dos grandes encoros xa se planificaron durante o franquismo, están, ademais, amortizados e, polo tanto, nos o que pedimos é o rescate para o público para ter unha empresa galega de enerxía e así impedir o que estamos vendo, que, que moitas empresas están sendo condenadas por especular coa enerxía e especular cos prezos. Por tanto, se son os ríos galegos os que xeran ese beneficio, unha parte debe quedar no noso país. En Ourense temos un gran exemplo, temos máis da 50% da gran hidráulica instalada e somos o territorio máis empobrecido, con máis emigración, con máis avellentamento, iso é totalmente inxusto, iso é porque o que xeran os nosos ríos vai para outras partes do Estado en termos de beneficio económico, non? Polo tanto, temos que aproveitar que temos a galiña dos Ovos de Ouro e que isto vai a favor dun cambio de modelo para Ourense e para Galiza. Falábamos de que non solo afecta o Concello de Castelo de Miño, eh, tedes pulsada a opinión da veciñanza? Sí, nos nestes momentos xa fixemos algunha reunión aberta para informar a xente de que isto está en tramitación, de cales son os pasos a seguir, de cales poderían ser os riscos en riba da mesa. Estamos trasladando tamén esta cuestión a todos os concellos da comarca, porque ainda que a estrutura estaría entre Castrelo de Miño, Arnoia e Cartelle, hai que ter en conta que isto ten un impacto tamén arredor de Rivadavia, Cortegada, outros concellos. Polo tanto, estamos pedindo que estes concellos aleguen, que estes concellos se posicionen non? e que digan algo no lugar pois, de ignorar este debate, porque estamos vendo que tamén despois nos propios concellos queda un eh, resultado eh, moi cativo en termos de impostos municipais. Non? E ademais está unha zona produtiva no sector vitivinícola, xa se reduciu moito a superficie agraria útil cando se construiu de forma imposta este encoro e polo tanto podría ter consecuencias tamén para o aproveitamento termal, para a movilización de terras, a erosión, a afección Dos incendios fai que a parte do territorio tamén se xa moi delicada. Por tanto, todo iso hai que velo en conxunto e ver que é o que máis beneficia a comarca do Ribeiro e non ás grandes empresas. O informe inicial xa fala de graves afeccións, non? como esas que estás eh, uh -huh. mencionando ti. O informe xa sinala afeccións a zonas, eh, por exemplo, protegidas para, ave, para, outra, para aves e para outro tipo de fauna, a, eh, advirte tamén do risco de erosión, sinala como se afecta tamén a, a terreos mineiros que poderían ser susceptibles de explotación termal, etc. etc. Que acontece? Que é un informe aínda moi xenérico, non? polo tanto, non ten medicións objetivas, non hai tampouco unha análise do impacto económico, é ainda unha fase moi inicial, pero entendemos que esa información xenérica xa é suficiente para decir que non é eh, o lugar e o momento para este proxecto, que ademais sería dunha envergadura eh, moi grande, que poderia afectar incluso pois, os usos deportivos que se fan neste momento do encoro de Castrelo de Miño e que foron unha forma pois, de eh, xerar algo de aproveitamento. Quem propón en riba da mesa o proxecto? Isto é unha empresa privada, unha empresa privada eh, de Andalucía, pero eh, seguramente pues, teña algunha gran eléctrica detrás. Eh, Crees que hai posibilidade alguna de que pase o esa avaliación medioambiental? Que a Eu... primeira vista parece que é imposible xa, Eu creo que vai ser difícil, pero temos algo que xogan a nosa contra, que é a Xunta de Galiza. A Xunta de Galiza non avanzou na expansión da rede natura, por exemplo, non avanzou na protección dos humedais e das augas subterráneas, que para o momento de seca que vivimos son moi importantes. Entón, temos unha parte moi importante do territorio que non está protegida. E temos exemplos aquí en Ourense. Había un gran proxecto megaeólico que afectaba a pena a trevinca, que ninguén dubida de que debería estar protegido, ese proxecto parouse porque Pena Trevinca ten unha parte que eh, pertence a outra comunidade autónoma que sí é parque natural. Se fose pola parte galega non estaría protegida. Por lo tanto, eh, tamén o que reclamamos é que a xunta avance na, na protección do territorio. Todos e todas temos eh, claro que hai que avanzar na xeración de enerxía renovable, pero non de calquera maneira, porque renovable non é inocuo, non implica que non haxa que facer unha afección ao territorio e, insisto, para loitar contra o cambio climático necesitamos preservar a biodiversidade. O xeurense, tan afectada polos lumes, ten menos capacidade de resistencia porque perdeu moita masa de bosque, por exemplo. Pois aí son ámbitos nos que hai que traballar. Noa, acabou o noso tempo. <laughs> e Te queda para moi día... Sí, iba a decir que falaremos outro día dos eólicos, por exemplo, que están proxectados na zona da Baixa Límia e que xa sabemos que hai movilización por parte dos veciños. Efectivamente, xa de feito esta mesma semana o propio Concello manifestou a súa posición en contra a raíz dunha iniciativa do BNG que alegara para proteger os intereses da veciñanza, algo do que nos parabenizamos e agardamos que o Partido Popular e o Partido Socialista teñan a mesma coherencia no estado e na Xunta. Moitísimas grazas por acompañarnos. A vos. A todos vostedes, como sempre, moitas grazas por estar aí un día máis.